verdade é que a manifestación está sendo tremendamente concurrida. Probablemente haxa máis de 1000 persoas aquí, ainda non se sabe estimar con seguridade. Ao final do acto intentarán decir unha cifra, pero bueno, a verdade é que asociacións e particulares pues, chegaron de toda Galicia, están hoxe aquí protestando polo proxecto de instalación dos mozos.